Despois estallou a guerra e colleu ali en Asturias. E ali estuve uns 15 meses ou así sin saber da familia. Nin eles sabían de mí, nin eu sabía deles. E tiña precisamente un irmão que me seguía a min, que morreu hai un mes e pico, pois ese estaba na zona do Franco. E eu estaba na outra zona, claro, na zona do chamaban os Rollos. E estuvemos frente un do outro. Non nos vimos, pero estaba frente un do outro. Despois colleremos uns prisioneros e foi cando un deles era conocido. E dixo: "Mas está o teu irmão Antonio está aí tamén". Pero eu non o vin. Tiña outros tres máis, pero eran novos. Pero como dixo a min, eu era do 38, e o que me seguía a min era do 41, e era o que estaba na zona de Franco. Eu estaba na outra zona, non sabe? Estábamos un contra o outro, sin saber un do outro. Ao estallar a guerra xa tuve que ir ao frente, e despois xa era, cando xa colleron os nacionales xa toda Asturias, pois meteron nun batallón de prisioneros. E tivo que traballar máis ben de noite pa facer ao mellor cando estaban un dun lado e outro do outro para facer, chamaban trincheras, non? Uns parapetos e tiña que ser de noite porque senón de día había jaleo. Ao estallar a guerra, os que eran xa así maiores, pois collíanos porque había algúns que tirábamos ao monte e non se presentaban. Pero pedían a documentación, e os anos que tiña e tal, e se ou ingresar, e se non quería ingresar voluntariamente no exército, pois metían nun batallón a traballar, castigar. O frío en Lugo era terrible e as xeadas, as fontes xeadas non as hai agora como se había entón, non? E os pasamontañas que usábamos os nenos, daquela era unha prenda habitual usar pasamontañas. Os nenos había o ritual do pasamontañas e había outro ritual que era o paso do pantalón corto ao bombacho, non? Que iso, pois canto nos empezaban a salir os pelos nas pernas, presionábamos na casa para que nos puxeran o pantalón bombacho, porque nos daba moita vergonza que as nenas nos viran cos pelos aqueles. Entón, pois eso, o paso ao pantalón bombacho era como xa unha categoría de adultez, non? Pois o instituto, como no ano empecé a estudiar no instituto no ano 44, o instituto estaba na Rúa de San Marcos, onde está agora, vamos a ver, o edificio da Diputación, e que está parte da biblioteca, estaba na planta baixa o instituto, e na planta alta estaba a Escola Normal de Magisterio e a biblioteca pública. E, bueno, varios profesores que había, eu recordo con gran cariño un plantel importante de profesores, pues, don Alfredo Rodríguez de Abajo, don Froilán López, pues, que máis recordo, Francisco Bernis Madrazo, don Antonio Fraguas, e, bueno, sí, bueno, había máis profesores que a min non me deron clase, bueno, don Delio tamén me deu clase a min, e había outros profesores tamén importantes que a min non me deron clase, pero en aquel momento, don Lázaro Montero tamén foi profesor meu. Bueno, en aquel momento había algúns profesores que, pues, eran moi superiores á categoría que podía ter Lugo e o propio Instituto de Lugo, pero debido á situación política, algúns profesores represaliados viñan castigados a Lugo, e, bueno, pues, aparecían aquí, pero tiñamos esa sorte e tivemos unos profesores importantes, pero moi importantes. Curiosamente, con Bernis, pois eu tiveno despois de profesor tamén en Madrid. Estive nunha academia preparando o ingreso de ingenieros agrónomos e de pronto un día chegou un profesor novo para a bioloxía e resulta que era el. Claro, pois, eu fixen o debido eloxio previo a todos os meus compañeros da sorte que tiñamos de ter a ese profesor ali. Había disciplina nalgúnas clases e noutras non. Era típico non habela en educación política e en religión. Eran as clases onde cada un campaba polos seus respetos, bueno, por exemplo, nas clases de don Gregorio Saavedra Escariz, que normalmente se desenvolvían na planta baixa, pois abríanse as ventanas, a xente saía da clase aos xardíns da Diputación, fumaba un pitillo, volvía a entrar na clase, porque don Gregorio non deixaba fumar na clase. Cando sentía fume, decía: "Si os digo que hai un incendio na calle do Príncipe de Madrid, non mo creen, pero aquí hai alguén que fuma". Empezábamos a serie de 18 anos, empezábamos a serie mocetes, andábamos por ali, e íbamos ás festas, levábamos dúas camisas, unha metida no portaequipos, e ás veces levábamos un chorizo ou dous, e despois tamén, ás veces tamén pasábamos gana, porque non había moita pasta. Dábannos pasta, pero non chegaba, claro. Cada máis gastábamos o que daba a casa, nos deixaran, pero non podía ser. E daqueles era castigo. Eu debo moita obligación a mi padre e a mi madre tamén, pero mi madre daba máis mimo que me debera dar, pero mi padre era serio. Chegaba e mangaba e dixo: "Eu pequeno non comeu, comeu, que non comerían serían os outros. Hoxe non comeu nada, pois que de comerá bastante antes, eh". E dixo: "Hai que lle preparar unhas sopiñas ou unha cousa lixeira, non? Para que me anduvera tal", e preparaban. E dixo: "Comeu, comeu". E dixo: "Comiste só?" E dixo: "Algo comí, pouco". Cando había festas, pois, santuarios, no? E ofrecíanse a ir. E collían a egua e arrancaban a maia malopaya, se cada levaban unha das rapazas. E eu quedaba coas outras para atender na casa. E entonces, pois, chegou, eu estaba na cama, e eran amigos de traer algo de rosquillas desas, claro, rosquillas das festas. E chegou e eu grinaba na cama, estaba deitado na cama, pero: "Non comiches, verdad?" E dixen: "Comín, comín". "E logo por que choras?" "Bueno, porque usted non daba envido, pero era a ver se os daban engañados coas rosquillas". Pero, deitaros na cama, pero eu tampouco non dormía. E se vai, dalle unhas rosquillas ali, e dixo: "No, o que lle vou dar é unha mentidura de pan". Levantouse: "Ei, neno, vente". Ai, me cago en Dios. Fora mellor meter a cabeza no saco. E dixo: "Vente". Levantouse, non tuvo por aquí, levantarse, baixamos á cociña, e foi a coller un bolo de pan, e sentoume ali nun banco, e el sentado tamén. Xa que eran por as 2 da mañá. E el, pan cortiño así, íbamos cortando co cuchillo. "Que queres, corteza ou queres polo Rafa?" Serían polo Rafa. Logo tiñas moita gana. "Non tiña non, agora xa estou ben". Dixo: "Bueno, pero hai comer outro pouquiño. Outro pouquiño". Nunca mal o fixo. Non sabe? Aprendeu. Agora eu vexo que aí hacia casa as mulleres, perdonando, as mulleres e os pequenos son quen manda nunha casa. El fin de guerra me parece, no, estaba con mi madre, sí, mi madre vivía, porque fue en el 39, ¿no? El fin de guerra, mi madre murió en el 39 y vivíamos en Madrid y sí, viví con ella y todos mis hermanos, que por cierto, no te puedes imaginar, ahí tenemos una película de aquel tiempo en que tú no has visto un ser que se me moviera más y que más tortazos diera que yo. Era una cosa de loca, ¿eh? Mis hermanas debían de temerme, porque estoy constante ping a uno, ping a otro. Pero es una película que estoy constantemente así. Y me digo: "Dios bendito, pero yo sería así siempre". Me dicen mis hermanas: "Totalmente, nos tenías dominadas". Pero qué horror. Y además eran esas películas como un poco de charlot, el cinema de aquel tiempo, claro, atrasadísimo, que se movía un poquito, que es cómica la película. No, solo fui consciente de la muerte de mi padre. De lo demás no, porque realmente intentaban en nuestra casa no hablar de ello ni hacer ningún comentario. Afortunadamente, porque yo hoy día doy gracias a Dios de no haberme hablado mal de unas cosas y de otras, porque vivo pacífica hacia todo el mundo. Y entonces tengo que dar gracias a mi madre, que no nos metió ningún temor, ni nos ha metido nada. Tenía Mariquita Pérez y Gisela, los dos. Pero tuve una muñeca que te voy a contar la anécdota, según me la han contado. Eran las fiestas de San Froilán, aquí, y en aquella época el San Froilán era en Santo Domingo y en donde está la iglesia de San Pedro, o sea, no sé en este momento cómo se llama eso. Y yo me emperré, yo era una niña caprichosa con mi padre, sumamente caprichosa con él. Y entonces pasamos por una tómbola y había aquellas muñecas grandes andadoras que eran tremendas. Y yo me empeñé, me emperré, aquello fue horrible. Mi padre que no me la compraba, yo que sí, me tiré al suelo, mi padre me levantó. Bueno, horrible, la niña más caprichosa y más tonta que has visto, pues era yo. Y ya me llevó a casa a rastras. Nada, me dormí, yo creo que cansada de todo lo que pataré. Y al día siguiente me encontré sentada en una silla la muñeca. Y mi padre era así, ¿te das cuenta? Era una persona que cumplía todas sus cosas, que nos adoraba. Y quizá a lo mejor dirás tú: "Eso no es adorar, eso es maleducar". No, porque a la vez era rígido en sus cosas. Por ejemplo, era rígido en las cosas de educación, en las cosas de respeto, en todo eso era de una rigidez tremenda. Me han enseñado a cosas que no me gustan, callarme. Y sin embargo, exigir a mis hijos una educación y una prudencia grande. Entonces doy gracias de que me hayan dado esa lección, que es importantísima. Mesmo na Puebla de Burón, non deixaban de entrar ningún chico de fora que non fora da Puebla. Casaban ali uns cos outros. Sí, cando se mancaba uno ou había unha mazadura, se puñían paños daquela árnica, sí. Se recogía en agosto, no revecer da luna, a árnica, e despois era moi buena para. E había outra que nos daban antes, que agora les dan para as lumbrizas, les dan unos polvos de farmacia, pero antes o que nos daban? Unha erva, unas hojas, chamábanlle seixebra. Oh, que mal era, que ruiña. Pisaban, había pisadita e con agua e dábannola a beber, porque eu e mi hermana éramos moi amigas de las lombrices, porque éramos moi blancas e atacábanos mucho eso. Tomábamos de eso, oh, non había quen la tomara. Amargaba e era o que había. Daban as ánimas de noite e salían os mortos. Os que morrían volvían a... Se lles quedaba algo aquí que non ou falta de algunha misa ou... Dicían que volvían, e dicían que eu nunca os vin. Pero críamos todo esas tonterías. Porque eu non creo que morre non volve. Sí, había cuevas e dicían que entraban os moros e esas cousas. Bueno, contábanlo así aos nenos, e os nenos críamos todo daquela. Iñan cegos. con, Cun violín, e traían un acompañante, e tocaban moi ben. Entonces nas casas onde había sitio, na miña casa había muchas romerias desas, porque había sitio. E viñan para ali, estaban ali tocando, e a xente bailando. Jota e a muiñeira. Si, os cegos dos Vilares tocaba moi bien. Xa sabíamos que viñan, e para unha casa xa xuntábanse e viñan tamén dos pueblos de fora a bailar. Non había outra cousa. Moi bien. Ui, día de entroiro iban á mañá, traballaban, iban os homes partir as searas, porque cavábase e labrábase así uns trozos. E iban partir as searas, despois viñan, comían e despois xa non se facía máis nada. Mas que ir ali pa un pueblo a bailar. Sí, había gaita do fol e a bailar. Trapos, con trapos disfrazábanse, puñan unhas caretas e viñan polas casas. Sí. No, eu participei da mata, eu era un dos mellores colledores de porcos que hai ali. E inda hoxe, cando hai unha cousa estou, inda me chaman. Porque ademais collinlle un tranganillo. Eu deime conta que o porco, ali o couso era collerlle o porco e levantalo por adiante. Non. O porco hai que baixarlle a cabeza por adiante e levantarlle a tracción por atrás. Eu aos 15 anos, claro, como a todos os rapaces e tiña os primos, da casa do meu avó paterno, que era unha casa grande, tiñan un corredor que daba a volta así ao curral, un gran pesebre dentro do medio, pois pesebres da cousa donde podían estar ou 15 vacas, ou sobre todo cando eles tiñan bestas, porque traficaban bueno, en bestas, non? E claro, pois sempre tiñan a manía de botarnos o porco máis grande aos primos para rirse de nós. Dito así, estaba coa cabeza, era un ano que collín e eu creo que foi por sorte, como eu xogaba de porteiro, e boteime a cabeza do porco, en vez de levantalo, aniquei a cabeza ao porco e metinlle o fuciño no esterco. E o meu primo veu por tal e levantou por atrás, que era un porco de 200 e pico kilos. E que toda a cosa. E me inmobilizamos o porco. Eu desde aquelas pasei a outra categoría dentro dos colledores de porcos. Era moi bon. E o Alfonsiño, despois botaba o porco, e o primeiro porco, bueno, e non digamos da cousa do Manoliño, da casa do Manoliño de Dosinda, porque teñen un curral que ten 100 metros, e tiñan uns porcos que eran porcos celtas, cun fuciño así, cunhas carabillas que sempre tiñan unha porca e tal, que era tremendo. E coller aquelos era... pero era temerario, non era a primeira vez que tiña que subir engatuñando por os presebres arriba para que non me mordesen. Pero, digamos, collen esa fama. Eu collín esa fama e era bon collendo os porcos. E eu era bon segando a erva. Eu empecé a segar a erva coa xente con 5, con 6 personas e meténdome en gavileiro con 15 anos. E eu, eso sí que facía ben. Por exemplo, o de segar o pan, o centeo, que era sobre todo daquelas, despois veu o trigo, que ainda é máis mal de coller, era máis malo, pero a segar da erva era bon. E o de coller os porcos tamén, e ainda hoxe, pois eso, téñome feito moitas. Acórdome unha vez que fun a San Cristóbal, a casa donde era a miña bisaboa, e había unha porca de 320 kilos, e como era un rapaz, tamén me botan de primeiro, e veña, e para que me sacudise. A porca, claro, unha porca sacudite así coa cabeza e tal. Pero bueno, sempre me gustou, non? Eu tiña 4 anos cando veu a electricidade, e conta a señora Dosinda, en paz descanse, que morreu, e eu me lembro deso, eu cando veu a electricidade eu salín ao patín da nosa casa, que a nosa casa a nova ten os mismos anos que empezaron a construir cando eu nacín, empecé a berrar: somos ricos, timos luz. Para min foi, digamos, nós tiñamos unha gran lareira grande, antes deso, e despois deso, donde viña boa parte da xente do lugar todas as noites, para quentarse, e había mesotes, había cousa, e ali, ademais de quentarse, pois, había as historias. Cafeterías a la Plaza de España, que nosotros nos poníamos en las terrazas y los chicos se ponían en las sillas aquellas que alquilaba aquel buen señor a lo largo de todo eso para vernos un poco la pierna, porque ya me contaréis, pero sí, efectivamente, allí sí, nosotros allí y los chicos enfrente, hasta que nos íbamos. No teníamos un sitio de Cantón Bar, el Madrid, que en el Madrid además había baile. Alguna vez tengo ido a bailar ahí, por el paseo del Cantón, sí, pero ya entonces ya era mayorcita y ya teníamos, nos dosificábamos, mis amigas y yo. No, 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 vamos a la salida del cine porque es cuando hay gente, a la entrada del cine, porque después, ¿qué hacemos por aquí? Nada, si nos hacemos muy vistas, porque en casa dicen: "No os hagáis tan vistas que no os va a querer nadie", nos decía. Y decía: "Ay, pues no sé". Y entonces paseábamos, nos retirábamos y volvíamos después a la hora que sabían que estaban los chicos, claro. El Gran Teatro. ¿Qué más? El de Cobreros, que de la casa, de lo bien que lucía allí, no luce lo mismo donde está, y además hicieron allí aquel mamotreto que no, eso, a ver, sí, hecho. Y si pienso, muchos más, claro. El del Mesón de Aguiar, el de San Roque, pero tengo una fotografía muy buena de ella, mucho, muy buena. Y bueno, pues la vida, como comprendes, la pasé muy bien, muy feliz, y siempre digo que lo de la política, que mucha gente le asusta, pues que las mujeres, debía de haber más mujeres en la política. Mira, una italiana escribió un libro, no me acuerdo ahora cómo se llama, Irene no sé qué, pero y que decía que los hombres y las mujeres veíamos la luna. Los hombres la veían por fuera, pero la mujer penetraba en ella y arreglaba sus problemas. Y yo creo que sí, que en muchas cosas penetramos nosotros más, profundizamos más en las cosas y las vemos, hombre, como, no sé, no quiero ofender a los hombres, pero diferente manera y por lo tanto yo creo que juntos mejor que no tanta historia como hay ahora de. Pero bien, yo la verdad tengo unos recuerdos fantásticos y animo a todas las mujeres que se metan en política, pero que se metan en política no porque te meta un hombre, que te ayude un hombre solo a subir, no, porque cuando es así, después también te pide cuentas, y eso sí que no. Entonces, por ti misma, que te abras camino, que no debas, mira, está porque tuvo aquel amigo o tuvo lo que sea. No, y entonces sí, porque no te mandarán a hacer nada que no quieras y además no lo haces. Y si no, sigues siempre siendo gobernada por hombres. Y eso yo, la verdad, por los hombres no me dejo gobernar nada, ¿eh? Más bien los goberné yo. Tengo que decir que un pouco tontiños sois, ¿eh? Pero el momento más ansiado de cada jornada era por tiempo de invierno, llegada la noche, cuando tomaba asiento en alguna de las banquetas de la renegrida cocina, al amor de la lareira en la que mientras crepitaban entre el fuego los tizones de roble, los viejos petrucios desgranaban fantásticas historias que yo escuchaba embobado hasta que el sueño venía a recogerme en su regazo. Era ya un rapazolo, pero mi abuela seguía dedicándome las ternezas de siempre. "Anda, parruliño, vete a la cama, que estás topeneando con el sueño". Yo me acuerdo, mi abuela nos hacía un jarabe para la tos, que era muy bueno, muy bueno. Cogí muchas hierbas, pero yo recuerdo malvavisco, me parece que era una, raíz de caña, pelo de maíz. Non me acordo se eran todas pola mesma dolencia ou se eran para varias, pero yo recordo ir con ella e enseñarme muchas hierbitas. Que eran medicinales. Eso sí que lo recuerdo, me lo preguntan mis hijos y digo yo: "Qué pena no haberlo apuntado, que yo ahora ya no me acuerdo". Y después, cuando teníamos un catarro muy fuerte, nos ponía unas cataplasmas de linaza para ablandar la tos, decía ella. Y yo no me acuerdo, pero sí, medicinas y jarabes hechos por ella, varios. Hoy sabía muchísimos. Mi abuela sabía, era un libro abierto en eso de las hierbas medicinales. Y te ponen un tablillado muy sencillito de unas tablitas que había de las cajas de las mantecadas. Eso sabe, esas mantecadas que veñen da Astorga. Pois con esas tablitas te tablillaba un tobillo ou unha cosa así, te lo sujetaba para que no te doliera tanto. Pero vamos, una cura de una rotura o eso no. Una torcedura ou un esguince ou algo así, más sencillo. Ah, sí, claro que sí, los zapatitos de charol. Sempre tenía que estrenar os zapatitos de charol, senón non iba contenta. Porque el domingo de Ramos el que no estrena no tiene manos. Y yo siempre las tuve. Me los compraba, pero yo no los estrenaba hasta que era el domingo de Ramos. Pues en mi casa se guardaba toda la cuaresma, los viernes de cuaresma, y se compraba unas bulas. Me acuerdo yo de pequeña de ir a la parroquia a comprar bulas para la cuaresma, poder tomar carne no sé qué días, no me acuerdo. Solo que eso sí que aún lo sigo yo haciendo, que el viernes de Santo no se come carne en casa. Eso sí que, esa tradición la guardo aún. Pois foi unha bendición normal, vino su familia a mi casa y me pidieron, estuve de cháchara y de cuentos y merendando todos juntos y nada más, no hubo ni invitados ni nada, fue una cosa sencilla y familiar. Jugábamos al tute, mi abuela y yo, y jugábamos a la brisca, despois jugábamos al cinquillo y, ¿cómo se llama otro juego? Al chinchón. Eso ya fue más adelante, eso ya mi abuela no jugaba. Eso ya jugaba con otros de casa. Pero casa sí, jugaban cuando venían mis hermanos, jugábamos las partidas tremendas por hacerle agradable la vida a mi madre y mi abuela los días que estaban ellos, que ellos estaban siempre fuera de sus trabajos.